no equipo xoven? Los vamos a sacar, sabes? En principio van a loitar para estar aí na personas, pero Pois as sensacións son moi boas, a verdade que encontreime con un club moi profesional, creo que bastante superior ao que a categoría. Bueno, as primeiras sensacións son, como xa te digo, moi boas en aspecto deportivo, tamén cos compañeiros, que hai moi bo ambiente, moi bon nivel, e hai un corpo técnico tamén pois á altura das expectativas. A verdade que pois, estou noutra etapa, no fútbol, como xa dixeches. Empecé a miña carreira aquí no Deportivo, logo estuve no estranxeiro e levo no estranxeiro 8 anos. Apetecime un pouco volver xa e dedicarme tamén, bueno, pues a estudiar e formar outro plan de vida. Foi cando decidín pues, firmar polo Compos e compaxinar todo. Vou facer un máster en xestión deportiva, entonces pues, tamén un dos motivos é tamén porque, bueno, boto de menos a terra, a casa e xa quería volver. Hai que traballar para iso, non? Para volver a pelear e poder pues, ascender ao Compos. A verdad que pues, digamos que por nome o Compos é o terceiro equipo de Galicia e ten pues, unhas instalacións moi boas e unha pena que estén terceira. Oxalá pues, algún día podamos ver o Compos en segunda B ou en segunda, que é onde se merece estar. Bueno, podo aportar traballo e sacrificio, ¿no? Que é o mínimo que lle podes pedir a un futbolista. Logo, pues, os resultados acompañarán ou non, pero que primeiro que tens que facer é traballar día a día moi duro para estar disponible para o entrenador. A responsabilidade é a de sempre, ¿no? Intentar facer un bo papel bueno, pues estar a un equipo como Compos está claro que vas ter máis presión que estar noutros equipos.